estades aquí para regar. E non vades ir a homenaxar a usted. Señor, me levamos aquí. Porque vos fuchides compañeros, pero tú cantaste na súa orquesta. Señor, fomos moi amigos. Sí, unha excelente persoa. Señor. Eu creo que nos pasamos un pouco. Xa, demais. Era generoso demais. Era amigo dos nenos, dos maiores, dos que eras pico. Tamén. Tamén que gustaban. Era un gran hombre. Isto que lle facedes, O que vai pasar ahora no auditorio dentro do rato? isto, eu creo que é o que máis beneficio. Sí. No. Eu alegrei-me moito cando, en fin, dixeron que facía unha homenaxe a Manolo Araújo, que todos lle chamaban así, Manolo Araújo. Sí. Que me alegrei moito. Pero Non me canso de darlle perdona gracias. que me están chamando. Sí. Ahora estás me chamando xusto cando non podo atender. Grazas. Ata logo. Xa te chamo, Inma. Non. Chamo teu. Non te preocupes. Chamo. Que me decías, Carvajal? Pois non máis que dicir que é unha cousa que tiña que ser. Que son homenaxes. Que recordas, Titoño, alguna vivencia que vivirades con él, algo que, non sei, que vos que ainda gardedes no vosso corazón nos días. Bueno, eu vino fatal unha vez, solo. En moitos anos, cando vemos juntos, solo. Fóramos tocar a Santa Ana de dormimos en Viveiro, e outro día pues, íbamos tocar a San Pantaleón de Cabana, Salao, Pono, que está de Deus. E claro, había que 7 kilómetros andando. Andando. E dixo, os instrumentos solo. E dixo, non, estamos todos ali cargados, claro. E dixo, pásate, dixo, que nos vamos un coche dolorido. Ai, logo, non cambiou, un coche para hacer un bom balón. Esta sacada dos doloridos, pois, tiñan que estar toda a festa e tal. Tratou de buscar, e uns amigos, a ver que podían ir. E atendamos de fixeron un poquinho de que se cometeu. E houve que ir andando e fomos lá estas patas. Pois aqueles historias que había que vivir. E despois, si pasou de Ufada, foi a única vez que vimos. Nunca máis. Bueno, e ti tamén non recordas algo? Eu, tocando pouco. Pero mira, creo que me tes comentado alguna vez unha anécdota da generosidade tan grande de Araujo, non? Dice que unha vez que o director da banda, don Eduardo, non, contaxe hai uns anos, recordo. Non, contei agora, fai pouco. Recordamos ahora, por favor. Chegara don Eduardo Presino, era que le llamaba o Hormigudo, se chamaba Hormigudo Presino, que era o barco. O barco, Entón, chegara don Eduardo e dixo, para eso, e algún problema. Sí. E dixo, don Eduardo, eso non me encontro que me toque. A produción da banda. É como É dicir, unha persoa coa calidade musical de Araujo, pianista, acordeonista, saxofonista. Aí está unha foto tocando pelo bombo. Onde? No auditorio? Na exposición que vai haber no auditorio na entrada? A ver se irá chegar o cacharelo, porque eu teño que ir, e vos irades comigo, homenaxe. O cacharelo, este é moi presentable. Quen quedou de vir por aquí tamén, sabes? José Manuel Manero, que foi moi amigo dele, de Luarca. José Manuel, sí. Pois quedou de vir por aí, non sei, dixo que había pasar a tomar unha cunca antes de... Ahora, que va, non? As carreteras que temos neste tempo... Que va, a ver, non hai problema. José Manuel Manero, non sei si... Sí, hombre. ¡Hombre, Manelo! ¿Qué tal? Vas, hombre. Aquí como en tu casa,